Señora Piñeiro, entendo entón que non hai ningún tipo de medida de seguridade no centro e que vostedes tampouco teñen pensado implementala. Non sei en que contido teñen eses protocolos aos que vostedes se refería, pero en todo caso non me parece que sexan medidas de vixilancia. Vostede sabe perfectamente que unha farmacia pois non é que xere en sí a farmacia un problema, sino que evidentemente pode haber persoas que queiran entrar a roubar nesa farmacia. Por poñer un exemplo, xa non... Entón, precisamente, a nós sí que nos parecía, a verdade, preocupante que exista un centro con 26 persoas residentes e con unha soa cuidadora, unha persoa cuidadora na quenda de noite e que non teña ningún tipo de medida de seguridade. Entendo que non hai alarma no centro, non sei se vostede non pode aclarar despois. Nos, de feito, non plantexamos ningún vixiante, ninguna medida concreta. Plantexábamos ou preguntábamos que medidas ian tomar. Entendemos que son vostedes os responsables de decidir cales son esas medidas. A nós sí que nos parece que un centro que precisamente este céntrico, que conta con farmacia, que hai 26 persoas a cargo dunha persoa auxiliar, non teña ningún tipo de seguridade, nos parece un problema grave. Porque, evidentemente, nunca pasa nada ata que pasa. E este tipo de cousas hai que previlas, non? Toda a anterior intervención que fixen, bueno, si despois me pode aclarar si van tomar algún tipo de medida o tema dos protocolos e si hai algún tipo de alarma ou de seguridade, entendo que non e que non van poñela, pero na súa quenda supoño que me respostará. Todo o que comentei con anterioridade era a introducción da propia pregunta e sinto non coincidir con vostede. O temos denunciado aquí. Os profesionais non lles queda máis remedio que aceptar as súas imposicións. Non é que eles sean moi solidarios e teñan que cubrir as baixas. É que na Consellería de Benestar, igual que sucede na Consellería de Sanidade, vostedes non lles deixan ningún outro remedio. E son os profesionais, precisamente, os que están a denunciar as condicións casi de escravismo que o temos denunciado aquí nas que se sitúan en moitos centros. Non é, pois, probablemente o caso deste, pero xa denunciamos o que sucede, por exemplo, no caso do centro de Oleiros, o comentamos no pasado pleno, o que pasa que eu non quería meterme, porque non é a cuestión desta pregunta, na que dúas auxiliares de enfermería teñen que atender a 44 persoas residentes con un grado de dependencia elevadísimo. Segundo os propios datos da residencia, somentes algo máis dun 6% das persoas residentes son independentes para as actividades básicas da vía diaria. As restantes teñen gravísimas pois, grados de dependencia e as que mellor están, entre comillas, pois se desplazan a maior parte, porque hai datos públicos diso, con dispositivos, con cadeiras de rodas, con andadores, e as outras, moitas, son persoas incluso pois, en situación encamadas, etcétera, etcétera. É dicir, levan denunciando esta situación e levan gañando tres sentencias no Tribunal Superior de Justiza de Galicia que anula as quendas de traballo que vostedes les están a impoñer por mor desa anulación do artigo 19 do 5º convenio colectivo. Pero non é esa a cuestión da pregunta. Eu rogaría que respostase pois que van a facer pois, coa situación do centro de Carballo. Moitas gracias, señora Solla. Secretaria Xeral, ten vostede a palabra. Gracias.